Te imaginas tú que ten que ser vivir con ese home? Agarda, cariño, esquece la perruca. Eu non metería unha masí na miña casa, nin tola. Nunca dijas desta auga non beberé, Isabela. Díjocho por experiencia. Ai, Pitusa, imos traballar, veña. Aí estás ti, unha muller de verdade. Inteira. Con todo o que hai que ter. Sobre todo bo gusto. Pero, veña, home, érguete. Non foi nada. Érguete. Teño un politraumatismo de peroné. Que máis queres? Xa che pedín disculpas. E agora que me vai facer a miña cama? E a comida? E que me vai axudar a cepillar o lombo cando me duche? Dime, quen? Quen che axudaba antes? Ai, que insensible. Sinto, home, se precisas algo xa sabes onde estou. Agora marcho. Un momento, señora xuíza. Ten vostede o deber ético de facerse cargo de min. Ético? Ata logo. Ata logo. Vémonos. Como puideches traer para a casa, Isabela? Ai, Pitusiña, xa che dixen que foi culpa miña. Como ia deixar así no petróleo, muller? Cala, anda. E a ver se faz calar a el que me está poñendo dos nervios xa. Pitusa, Sabela. Xa vai, Lu! Que? O cacao que pedín hai unha hora, que? Fuchides por el África ou... Estáse facendo, Lu. E unhas natillas tamén, que son moi boas para os osos. Que sorte tedes. Xa me gustaría a min estar no vosso lugar. Dijo, para cuidalo e estar con el todo o día, eso. Se por min podelo cuidar ti toda a vida. Sí. Entón non vos importará que cuide del se vos non estades, dijo. É que, verás, hoxe temos moito traballo no xulgado e necesitamos alguén que lle faga de comer. Ti poderías? Claro, encantada. Vou mirar a cociña, eh? Por fin! Sabes onde as tiñan? No caixón dos panos. Bueno, xa sabedes. Se me necesitades outra vez, avisádeme, eh? Gracias, Loli. Ai, é un sol. Adeus. Adeus. Un sol. Se tanto cariño lle ten, podía levar con ela. Ai, pois a boa idea. Se cadra se lle pide. Nin se vos ocorra, Hoxe fixestesme pasar un dos peores días da miña vida. Mañán saes desta casa como Pitusa me chamo. Loli, son eu, Lau Ferrados. Pillo ten bo momento. Non te chamaría se non estivera desesperado, Estou moi mal, moi mal. Preguntábame se ti poderías... Sí. Non tardes, vale? Adeus, Monchirí. Hei! Hei! Chamou! Que foi ese berro, meu rei? É que ia ser. A perna que adoezo. Ai... A ver... Non sei como Pitusa e Isabela puderon botarche da súa casa. Como aleño que estás, home. Menos mal que te teño a ti para me coidar. És unha santa. Tírate. Xa sabes, para o que queiras, Non, é ben que te agradezo. Tira da bota. Ai... Estouche preparando un pouco polo para o xantar. Moi ben. E os pinchiños non che gustaron? Moi ricos. Deixei oco. Pode xantar. Ah... Imos acabar con isto da perna nun pispás. Cortando. Non, home, non. Con as frajas que che vou dar. Xa verás, ensinoume miña tía. No, si con estas más de Madonna italiana que tes, seguro que é para tolear. Pero eu teño que traballar e ti tes que ir para o Claudio. Veña, veña, que eu teño que poñerme con a novela. Veña. Pero ainda podo quedar un cacho. A propósito de cachadas, sabes o que lle pasou á filla de Maruxa? Non, nin me interesa tampouco. Teño que traballar. Home, eu dixíacho por se quería sacar no libro. A literatura precisa de personaxes de máis peso. Como a ti, por exemplo. Como a min? De feito, xa sabes na novela. En serio? Poderíache mentir eu con todo o que estás facendo por min. E agora vai traballar, veña, que eu teño que poñerte ben guapiña, vale? Bueno, se precisas algo, xa sabes, eh? A subío. Ai. Mulleres.
Canto menos caso lle faz, máis xa andan na chepa. E ao contrario e viceversa, e así sucesivamente. Non hai que nas entenda. Cuidar de Lou, traballar no súper, dalo tempo. É que non paro, filla. E se non paras, que fas aquí, Loli? E a camiño da tele e dixen, vou ver a María. E de paso contollo de Maruxa. Sabías que ela... Non sabía, Loli, nin quero sabelo. Eu non son amiga de murmuracións. Pero as murmuracións son a crónica social da nosa vila. É porque non as contas na perruquería, por exemplo. Ai, menos mal que o dis. Xa me esquecía de pedir ves. Necesito un cambio de imaxe. Poñerme a última, xa sabes. Xa. Que a tele non é como o consello, entendes? Non podes sair con calquera peiteado. Estás te metendo comigo? Non, muller, ti vas moi ben. Ah. Pero reparaches en saladina. Eso máis que peitearse parece que se mete descargas eléctricas. Loli. Leva un pelo que mete medo. Con permiso. Hola, Viriato. ¿Cómo estás hoy? Moi ben, gracias. Ven, pues nada, ata mañá. Chao. Que fixeches? Tirar o ramo, fago todos os días. Viriato traeche flores a diario e ti tiralas ao lixo. Sí, que desperdicio, verdade? É un pecado. Non sei que teñen de malo unhas flores, como bonitas que son. Vir de quen veñen, ese é o malo. Ai, é que culpa teñen elas de que ti non queres saber nada de Viriato, a ver. Non che parecería que non quero saber nada de Viriato, non? Filla, máis claro auga. Pois, mírate que non sei se pedirche que llo expliques, porque a él custalle entendelo. Ti saberá o que faz. Pero eu nunca despreciaría un xesto tan jalante dun home, mesmo se non me gustase nadiña. A vida dá moitas voltas, María. Pois non te preocupes, que teño pastillas para o mareo. Que? Tes algo para hoxe? Esto, velo, limpiño como un coral. Cousa bonita, eh? Non tes guión, Brais. É que non puiden preparar nada. Eu non dou feito. Con tantos programas que levo no lombo, non dou feito. E agora que vai facer? Eu que sei, este home sobranlle os recursos, é un cerebro, Algo se lle ocorrerá, non sei. A ver. Eu non sei, con un corte as veas en directo, ras! Pois é moi boa idea, Aí arrasas ca audiaxe. Mira que sodes brutos. Pois di ti, teño o jarabanzo seco de todo. E aquí hai que comezar inmediatamente. Podes facer un programa de discos dedicados? Boa idea, sí. Por favor, eso non é unha idea, é unha vinganza. Iso é unha medida pa encher o oco e sair do paso, entendes? Fito, mira unha cousa. Eu levo tempo traballando nesto, entendes? Eu teño un prestixio. Eu non vou tirar pola borda abaixo por un programa de discos dedicados. Iso é o que lle fai falta a esta emisora, un programa de discos dedicados. Biches? Ai, sí, e despois, se queredes, facemos un programiña de laretadas do mundo do corazón.
E despois, se vos presta, facemos un programa que sexa un consultorio sentimental. Na, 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 na. Boas tardes, amiga. Son o señorito Francis. Pois non estaría mal, mira. Non estaría mal. Esta é unha emisora seria. Este é o orgullo da radiodifusión de Porto Sás. Aquí non se fan pataqueiradas. Brais, os discos dedicados non son ningunha pataqueirada. Son unha cousa ben bonita. Mándanse mensaxes de amor, de amizade. Ti sempre dis que a radio ten que chegar aos corazóns, E non? crear lazos entre a xente, non? Pois para iso son os discos dedicados. Melancólicas estades, Un minuto e dentro. Pois veña, unha de discos dedicados. Pero que conste que eu sigo tendo os meus principios. E que conste que o fago por petición non, por imposición popular. Atopeinas na papeleira da oficina de María. Quedan moi decorativas no carriño, Sí. Tiña esperanza de que quedara con elas, pero outra vez será. Va a seguir insistindo, non? É o que me queda. Ata que calla nos teus brazos por aburrimento. Por aburrimento ou por calquera outro motivo. Home, non sei, levas 2 semanas co das flores e nada. Casi nin che dirixe a palabra. Home, eu non digo de deixalo, pero non crees que deberías cambiar de estrategia? Se cambio de estrategia, doulle un desgusto á florista. Está encantada comigo. Ah. Claro. Quedan abertas as nosas liñas telefónicas. Chamade e dedicádelle unha canción a quen queirades. A nai, a moza ou... Non é tan intelixente, tan atento. Atento, ese prosma. Miña pobre, tan nova e xa chucheando, que lástima. Atento non é, lindiña. Aquí está atento a todo, está atento a ver a quen lle pode levantar unha chiquita. Pois comigo é un home encantador. Sí, encantador de serpes. Se polo menos fose guapo, pero nin eso ten. Que os? É o máis decente que se viu pola vila en ano. Che, o máis decente que se viu pola vila en ano son eu e o villiña, ou que? Mira, en serio, Loli, ¿ti estás segura de que esa relación paga pena? De momento non hai nada entre nós, só somos amigos, Pero o demais xa virá. Loli, el o que quere é aproveitarse de ti. Moita envexa é o que hai. Vos rabiades porque só se fixou en min. O que? Nós estamos encantadas. Mentre se siga a fixar en ti, déixanos a nós tranquilas. E xa temos a primeira chamada deste especial de discos dedicados. Sempre de toda a vida me gustaron a min un lotazo os programas estes, Hola, con quen falamos? Con Ferrados. Ai, está mona esa, cara. Tedes La Barca de Oro. Temos. A quen lle dedicas? Ela xa sabe para quen é. Ou el experto. Pois xa oiches, dama misteriosa. Queres dicir algo especial a esa muller, sexa quen sexa? Que non hai outra muller como ela en todo o universo. Mira, qué poético, te parece emocionado. Aí vai La Barca de Oro, de Lou Ferrados para a dama misteriosa con todo o seu orgullo. Que? É detallista ou non? Home, detallista, agora hai que saber a quen quere detallar, E a quen vai ser? A min? Lo é mudo, Loli. Por que non di o teu nome? Loli. O que pasa é que Lo, ademais de guapo, é encantador. Tamén é un home discreto. Miña te poñes así. Logo, Loli. Esa non é a túa canción favorita, Sabela? Sí, é a miña canción favorita, pero é a canción favorita de moita máis xente, non? Sí, claro. Este Lu, que trampulleiro é. Coño! Agora veñen así de fábrica. O que? Os carriños de barredor con ambientador incorporado. Non saben o que han de inventar con tal de vender. Son as flores que lle regala Viriato a María. E María bachas a ti? Non. Tiras ao lixo. Eu recolloas e gardoas no almacén. Un ramo por día. Un ramo por día? E María tira sempre?
Non falla nunca. Pero Viriato segue na brecha. Está toliño por ela. Non, home, non. Viriato está toliño a secas. Bonita canción, sí, señor. De Luz Ferrados para a Dama Misteriosa. No, esos son discos dedicados. Xa. Había ben tempo que non escuitaba eu esta canción, sí, señor. Tamén eu, don Ramón, tamén eu. A de rapazas que teño namorado, dedicándolles boleros pola radio. Chea delas, así delas. Cancións como esta, La ra ra ra, la ra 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 ra, la ra ra ra. Que, Viriato, como che vai? Ben, xa rematei co proxecto para o concurso do pabellón de deportes e agora vou co das axudas da Consellería. Rapaz, contigo fixen a fichaxe do ano. Controlas as novas tecnoloxías, és traballador... Cumpro co meu deber. Se segues así, vou ter que subir o soldo. Eu estou satisfeito co que cobro, aínda que aceptaría calquera mostra de xenerosidade pola tua parte. Diríache ben, Sei que últimamente tes moitos gastos extra. O normal. O normal? Chamaslle normal a mercar todos os días un ramo de flores. Dilo por eso. Rapaz, estás gastando unha fortuna na florería. Pois, por efecto que lle fan a María as flores, o mesmo daba que lle regalara toxos. Sairía máis barato e polo menos limpaba o monte. Non dixas eso, home, non dixas eso. Sempre hai outras alternativas. Acepto ideas. Por exemplo, por que non chamas á radio e lle dedicas a súa canción favorita? Eso coas mulleres ten moito efecto. Non, Ramón, eu non son de trapalladas desas. Teño que marchar, que hai que levar isto a correos. Despois vou tomar un café, vale? Ai, vai, home, vai. Non fago bo de ti. Animaraste a pedir unha como é debido, non? Unha? Ah, non. Eu sou un corazón solitario, pero... Eu tamén, meu home, pero algo terás por aí, ti, acochado, non é? Ah, se cadra sí, pero... Pero que? Pero non creo que chiste moito isto das cancións dedicadas, non? Ay, eso gustanos a todas, Oh, Lindiña Beiramos. Oh, ti queres unha canción, non? Home, é un detalle moi bonito. Pois has de ter a túa canción, pero vouche pedir unha, Unha salvaxe do Rolling, How into a everybody. Eu prefería algo máis romántico, Máis romántico? Pois moi ben. Metémoslle Angie. Xa verás ti. Comunica. Pero non pasa nada, prende, non pasa nada. Lindiña. Ta-na-na-na-na-na. Lindiña. Estou emocionada, papi, de verdade, gracias. Ok. Xa temos outra chamada. Estás no aire. Pide por esa boquiña. Eres tú mi príncipe azul, pero non sei de quen é. Podes cantaruxar un pouquichiño para darnos de conta? Eres tú mi príncipe azul que yo soñé. Daste de conta? Vou collendo aquel, pero por favor, sigue un pouquiño máis. Non te preocupes. Miña nai, querido. Perfectamente. De quen e para quen? Non vou dicir nomes, é unha dedicatoria anónima. Esa voz. A mí soame, Esa voz é Loli. Outro extremo do triángulo. Claro. Outro? Sí. Onde vas, meu? Con que nada de nomes, Anónima de Portosás. Eu non dixen que fose de Portosás. Ui, estás nos metendo a intriga no corpo, amiga.
Porque és unha muller, non si? Son. Solteira ou casada? Solteira, pero por pouco tempo. Lástima. Non sabes como nos alegramos. É que estou cuidando dun home moi atractivo e jalante, que ademais está tolo por min. A canción é para el, para que saiba que eu tamén estou toliña polos seus osos. Pero quen é esta? Ti estás na berza, Brais. Quen vai ser? Loli? Ti dalle a labia, que este... Eso, que fártese de rir. Está moi ben, Anónima de Portosás, eso de axudar a xente. Para iso estamos as persoas humanas, para axudarnos uns a outros, ou non? Sí, por suposto, pero desgraciadamente non todo o mundo ten un corazón tan noble como o teu. Ai, que razón tes. E non é por amolar, pero antes de que ese pobre dese comigo, estivo na casa dunha parella de dúas de manda truco. Como? A ver se entendín o conto. Dis que ese home vivía con dúas mulleres. Sí, pero tivo que fuxir delas por patas. Non me extraña, con dúas mulleres do redor, que perigo. Perigo, é que o trataban a paus, por eso marchou. E non será Anónima de Portosás que estás un chisquiño celosa? Celosa eu? Desas solteironas amargadas con cara de grelo? Non, Solteirona amargada eu. E con cara de grelo. Esta muller, eu... Son tan fiñas as dúas que nin sequera as collerían nunha desas caravanas de mulleres que organizan nas vilas onde non hai con Estáse pasando dúas parroquias. Que dúas parroquias? Xa vai por Pedrafita. Mellor calo, que logo din ese do Claudio sempre que díxames. Oh, merda, casi me descubro. Lareta é por riba parva, como se non soubéramos xa que era ela. Onde vas? Vou ao supermercado comprar unha caixa de galletas. Ollo co que faz, pitusiña, que te perdes. És unha representante da lei. Non me perdo, non, que ves aí o camiño. Nacín en Portosás. Como sabedes que era eu, Está clarísimo, Loli. Pois non sei por que eu non dixen o meu nome. Non ves? Ti mesma te delatas. Mira, e agora como pensa que se van a sentir Sabela e Pitusa? Non sei. Poida que non saiban nada. O mellor non estaban escuitando a radio. Estábamos, sí. Estás enfadada comigo? A ti que che parece? Líbraste, porque ti non te has sentido e a min sobrame educación. Mira, eu non dixen nada que non fose certo, Eso para empezar. Ti a Sabela cuidastes moi mal de Lou. E salta á vista que te descara de grelo. E volves? A que levas co bolso na cara? A ver, as cousas arreglanse falando. Eu non teño nada que falar con esta Lareta. Ai, muller, como te pas, non é para tanto. Non? Pois espera. Vas probar a túa propia menciña. A ver que che parece. Hola. Son Pitusa. Sí. Quería dedicarlle unha canción a unha murmuradora estúpida. Tanto me ten. Busca unha que a ti che pareza. Sí. De Pitusa para Loli. A ver se aprende a dar conta da lingua. Non ves? Consegues ti cos teus contos? Mira, Loli, tes que remediar esa manía que tes de falar mal da xente, Ás veces falo ben. Poucas, pero tamén contan, dixo eu. Ademais, toda a culpa te dela vos. Nos. Sí, porque eu non andaría por aí con contos se non vos tivese a vos para escuitar. Pero a coujade é que nunca máis. Desta boca non volve sair outro rumor. Ai, si vas ter que coser os labios, Que tes, Loli? Ainda vas marear eses tarros? Confesión, padre. Este non é o momento nin o lugar. Se estivese nas boqueadas, confesaríame, non? Tanta urxencia tes. Ollo que con estas cousas non se me xoga. Non miras a ir cun dos teus díxomes. Eso, precisamente. Quero confesar que son unha murmuradora. E arrepínteste. Claro, eu non son como a veciña do baixo da miña casa Diz que te arrepintes e xa me saes cun conto. É que non o podo evitar, padre, necesito axuda. Eu non podo axudarte, só perdoarte no nome de Deus. Pero tes que controlar. Difundir rumores é un pecado moi malo. Só difundilos? Ver, oír e calar non fai mal ningún.
Nin ten gracia ninguna. Ollo que isto é moi serio. Entón o pecado está en andar por aí cos contos, non? Eso é. Tes que facer un esforzo e gardalos na cabeciña. Pero é moita información, padre. Se me estoupan os miolos, que? Daquela escríbeos. O que os rumores? Non van ser os miolos. Ademais, así desafogas e non amolas a xente, eh? Que boa idea. Gracias, padre. De nada, nena, de nada. Ui, pensei que desta non safaba do inferno. E mira que tiña fácil solución a cousa. Escribir os contos. Vou empezar agora mesmo. Ola, son Viriato. Non quero sair en antena. Quería dedicarlle unha canción a María. Tedes Contigo aprendí. Amigos de Radio Portosás. Hoxe sempre con todo o portal. Contigo aprendí. De corazón para María. Que pensas que a mí se me jaña cunha canción dedicada? Pasmou. Pois eu non ves como explicar, Chua. Pero se fai falta tamén te dedico un disco. Queres que saiba todo portugués? Sí. Queres que saiba todo portugués que non quero saber nada de ti? Pois, se queres xogar, imos xogar. Hola, pásasme con Brais? Sí. Brais, outra chamada, Pásame. Diga? Ah, es ti. Sí, como queiras. Ti dime a dedicatoria, eu seiba. Sí. Ajá. Oído, cosiña. Agora mesmo chapoño. Aburiño, abur. Oiches, Fito. Búscame, por favor, de Amparanoia que te den por aí. E vai rañala. Tampouco te pasa, Amigo sí, pero menos confianza. Abudiño, é a dedicatoria do disco. A dedicatoria... para que? De María para Viriato. Mima, como se está poniendo isto, Acabamos de recibir outra petición. É de María para o amigo Viriato, cunha dedicatoria breve mais cargada de paixón. Directamente vai rañala. Faz majas, lo. Prácticamente cómeche nas más. Aquí dicimos... Estar no bote. Non entendo nada. Pois, Marilín, explícase como nos libros. A ver, te dai. Non me cree. Pensa que non vou en serio, que a vou enganar outra vez, non sei. Eu que sei, xa. Eso xa non sei. Como a canción, a letra, vaya, non, daquela maneira, pero a canción ten unha cousa bonita. En fin, con que? A melodía, meu home. Ai, a melodía. Alá. Non lle prestas, tía, Marilín, non entendes? Non lle prestas, non che queres. Olvídate desa muller. Gracias polos ánimos, es un amigo, Petróleo? Son un amigo tal, Son un amigo tal. E dígoche unha cousa. Ti podes afogala flores, podes pedirlle todas as cancións dedicadas que lle estás pedindo. Que canción? Antes de que falara ela non lle pediches unha canción dedicada. Que son parvo. Ti. Alá. Que? Non fui eu. Apostamos?
Non hai xoguetes, apostar, non hai xoguetes. Ela. Temos que falar. De que? Da mensaxe que me acabas de mandar pola radio. Mira, primeiro empezaches ti, Non, non fixen nada. Como que non? Non. Pregúntame o nome da canción se verás como non a sei. Eso demostra que non fun eu quen chamou a radio. Ti és un enredante máis un cobarde. Hai que recoñecer as cousas tamén algunha vez. Non, María, en serio, non fun eu quen chamou, debeu ser Ramón. Que pinta Ramón nesto? Faloume do programa e díxome que chamase. E ti chamaches? Moi ben. Que vas facer? Vou chamar a radio e dedicarche unha canción. Mira, nin de broma, Mira, non estou disposto a sufrir a condena sen ter cometido delito. Brais? Sí, son Viriato, para dedicarlle unha canción a María. Colga o teléfono. Sí, non, a dedicatoria é a pesar de todo. Non, a canción vai ser outra. Unha escollida por min. Podocho dicir máis alto, pero non máis claro. Esquéceme! Non podo. De que te ris? De nada. O amigo Viriato que se anima a repetir. Que recunca unha romántica dedicatoria. Qué bonito é o amor. A pesar de todo, María. No sé por qué razón, no sé. Cobra Loli. Un momentiño, que unha non pode estar a todo. Mira, moito escribe Loli, non parache desde que entrei. Levo 10 follas, é iso que empecé hoxe pola mañá. É que, hoxe non tens nada que contar. Pois non, xa dixen que eu non volvería a murmurar. A ver o que duras así, muller. A ver, como agora escribo todos os contos no caderno, pois non teño necesidade de falar. Como? Agora escribes os rumores? Vounos poñer todos neste caderno. Será o meu diario de murmuracións. E podese ver? Mira que lista. Primeiro dime que deixe de murmurar e agora ven meter o fusiño no caderno. Non se comió a demo. Muller, era por interese literario. Xa. Eche unhas psicoses, Ramonás. Todo o mundo chamando por teléfono, non hai outro. Todo un éxito, sí, señor. Este Brais. Miña nai querida fai majas, Canción, petición, petición, canción, canción, petición. Miña nai querida, é como atopar cun barco de peixe, non é? Sí. Oiches a chamada de Loli? Che. Sei que botou a lingua a paser. Non sigas con eso. Sei que eras tía do conto. Ben o sabes. Sí, pero eran dúas, non? Como lles chamou? Solteironas con cara de jerel. Ramón, como me busques atopas, me. Che, eu non fixen nada. Esa Loli, como siga contando esas barbaridades sobre nós, voulle meter unha denuncia que se vai cagar. Xiza, que? Falar será libre, non? Non sei. E máis ainda nunha vila cativa de todo, como a Portosás, que somos todos cacholaretas. Ninguén fala se non hai que nos coite. Tamén, Que queres dicir con eso? Pois quero dicir que os rumores contaselles a alguén. E sempre hai xente disposta a pegar a orella. Hola, Belinda. Hola. Mirade, Loli está rarísima. E logo? Velo, xa está co radar. Ai, Ramón, veño do Claudio, E sabes que dixo? Que non vai contar máis rumores. Estará lle vindo algo de sentidiño, alégrome por ela, facíalle boa falta. Non sei, Pitusa, non sei se o mellor é que o está perdendo de todo. Pero por que o dis? Porque agora, en vez de dicilos, escríbeo nun caderno. Ai, era o que faltaba. Esta lareta é capaz de publicar o que antes decía de viva voz. Hola. Hola. Hola, Lu. Como vai? Mal. E ti que fas aquí? Coller víveres. Algo terei que meterlle bandullo, non? Ademais, contigo non podo contar. É que estiven ocupadísima. Vai a excusa para matarme de fame, Non, tes razón.
que... son unha desconsiderada. Con detalle tan bonito que te veches comigo. Eu contigo, que detalle? Dedicarme esa canción tan preciosa. Ah, o da canción. Pois non sei se pagaría pena o esforzo, tal como me agradeces. E ti que? Que? Quanto é na pasta? Tens que perdoarme, Lou. Perdoasme. Non sei. Anda, dime que sí. Oh, prometo ser boa. Vale, pero non me volvas deixar tirado. Non ves que estou cun pé noutro barrio? Casi non podo coas botas. Ademais, por ter que vir facer a compra, esqueci unha idea estupenda que tiña pa a novela. Sí, é todo pola miña culpa. Son parva. Os dólares. Deixeinos na casa, anótamo na conta. Pero xa debes moito, Lou. Xa o sei. Loli, isto... Ti poderías... Pagar isto? Sí, non te preocupes. Bueno, xa que estamos, paga todo o que debo e xa mañamos ti máis eu logo. Está ben. Marcho. Isto xa mo levas ti, así non cargo eu peso. Loli... Veño despois por isto, eh? Que? Curouche a perna de golpe, eh? Estas cousas son así. Van e veñen. Xa, van cando estás só. E veñen para enredar a Loli. Ollo co que dis, forasteiro. Igual co da canción. Eh? Por que non lle dixeches que era para Sabela? Podía ser para calquera das dúas pompas. Non especifiquei. Estás abusando dela. Estoulle facendo un favor. A ela gustalle, non ves que tolea por facerme feliz? Loli é unha boa rapaza. Boa e frágil, estálle facendo moito dano. Está ben, Loli non me gusta. Pero non todos son mentiras. Hai algo que é certo. O que? Na miña próxima novela hai un personaxe inspirado nela. Estás escribindo unha nova novela? Estou, por eso non podo perder o tempo en cuestións domésticas, entendes? De que vai a novela? Para sabelo terás que esperar a que se publique. Para que se publique teño que escribir. E se enredo lavando, fregando esas cousas, perdo o tempo. Así que xa sabes, se queres saber de que vai a miña última creación, procura non irlle co conto a Loli, eh? Non. No, ademais, se yo conto non me ia a creer. Yuhu! Lou, son eu, Loli. Traioche a compra. Mira, fixenche un pastel para que me perdoes por... Lou! Lou! Balas sobre Carson City. Esta debe ser a nova novela de Lou. Supoño que non lle importará que lle bote unha ollada. Ademais, non ten por que sabelo. Se tes curiosidade por saber como é o inferno, só tes que achegarte a Carson City. Adiante. Boas. Hola. Tes que desculpar polo da canción donte, pero... Polas cancións. Algo máis? Pois non, polo que vexo todo vai ben. De película. Alégrome. Pois nada, ata mañá. Ata mañán. Fatma Lou entrou na cantina, sacudiu o pó do camiño e entón viuna. Ali detrás da barra estaba Lola, a cantineira. Esta debo ser eu. Sí, aquela era Lola, a mullerona máis sucia e vulgar ao norte do río Colorado. E tamén quizáis ao sur. A fealdade adquiría nela unha nova dimensión.
Lola era o peor dos pesadelos feito carne. Estaba dándolle o peteiro, enchendo o local de noxentos rumores. Por eso a detestaban todos en Carson City. Pat Malone non o pudo evitar. Convulsionouse e comezou a vomitar. Así é como me velou. Doulle noxo. Lola, que tal? Viñechesme facelo xantar? Xa era hora, Cantan as tripas xa. Viñen, pero cambiei de idea. Ata nunca, Lou. Ata nunca, eso non será moito tempo. A saber que está escribindo de min agora esa Lareta. Pero a ti xa che dou unha pista onte pola radio, non? Ay, mira, Pitusa, esquéceo. Loli dixo que non ia volver a falar mal de ninguén. Pior aínda, agora escribiu. E as palabras faladas levas o vento, pero escritas quedan para sempre. Un diario é como un pensamento. Mentre non se o faga público, xa está. Aí quería chegar eu, E se lle dá por publicar as súas murmuracións? Pero ainda que o publicara, Pitus, ti sabes de alguén en Porto Sás que comprara un libro algunha vez? O primeiro que compra un libro en Porto Sás dijo cheo que lle pasa, revéntalle a cabeza. Home, se é barato, compro, Sí, vos moita risa. Non é eso. O que ten rabo de palla sempre pensa que yo queiman. E ti pensas que de ti non escribe nada, non? Tanto me ten. Eu sempre tive mala prensa. Algo terás por aí afundido que non queres que aboie. Alá. Que eu co... Ademais, con Loli, digoche unha cousa, Ramonazo, é imposible chantar nada, porque eu teño unha teoría de Loli, Loli é medio muller e medio antena. E ti, en liante do carallo, pensas que vas zafar? Se eu con Loli na miña vida tiven eu problema ningún eu con Loli. Esa muller está mal. Non lle fai falta ter problemas para falar mal da xente. E digo eu, Belinda, como é que ti sabes eso? Biches o que ela escribía? Onde ten ela eso para... No súper ten un caderno ali na caixa, nun lado. Eu marcho, vale. Veña, Pitusa. Ata logo, sí. Pitusa, onde vas? Non irás facer o que penso que vas facer. Eu non sei o que ti estás pensando. Non vou facer nada. Teño gana de saber que é o que escribe de min antes de que sexa tarde demais, eso sí. Oye, ti pensas que Pitusa vai mirar o diario da outra, non? Eu tamén marcho. Toma, teño falta de papel higiénico na casa. Mendiña, estou pensando que... Non sei, vai, que hai pouca xente, vou estirar as pernas un pouco, vale? Xa, sí. Quitará os pés algún día da banqueta, che. Estes dous van por mesmo camiño, Mira, Ramón, non sei. Petróleo espero que non. Como puideches facerme isto, Lou? Co que eu sentía por ti. Rompeches meu corazón. Ai, Loli, estánche chamando aí fora. Está Tucho dos iogures aí, esperando por ti. Gracias. Nada. Volvo axiña, No, cando queiras só, nós nada. Vai-se presa, muller. Ai. Vixarás a porta, Pillo. Vixía a ti. A ver, os máis veteranos Ti non primeiro. dicías que tanto chetiño que puño no quel. Déixalle ler. Eras ti o que dicía. A ver, ten fotos, ten fotos. Mira si di algo de min. Aí está. Non debía ser o dos iogures. Pasades por esta caixa. Sí. Que vos cobro? Eu non levo nada, que viña con Ramonazo. Que... Eu tampouco, que viña ver aí uns presos, Moi ben. Vémonos, Loli. Ata logo. Ata logo. Cuídalas de fitar. Debaixo dos brazos non aguanta cera. Apuntame unha conta, sí. Aburiño, xente, vos. Que
Que? Espabila, Veña, che. Pitusa, saca o diario. Tan lindiña a chegar. Antes de nada, hai que facer un pacto, eh? Que pacto? Eu non pacto con ninguén se non está diante o meu abogado. Un pacto de silencio. Prometede que non ides dicir nada a ninguén do que pon este diario, eh? Sexa o que sexa. Prometo, dalle. Non sei que me dá petróleo. Ai, que legal és, Pitusa, pa todo, che. Primeira folla. Caendo dun, miña nai Maruxo que... Na Maruxa nada, é dominio público. Veña, pasa a folla, a ver se fala de nós. Ramón Couto. Larcha do carallo. De todos he coñecido íntima relación. Pero... Que mantén, Esto é increíble. Esto ten unha explicación, Non quero escoitar nada. Este é o diario de Loli. Que vergonza. Foi un accidente. Foi un accidente, porque... Non tiñamos idea de que Mira, non me contes nada, Pitusa, e fala con quen teñas que falar, eh? Ir falar con Loli para dicirlle que lle roubamos o diario. Conmigo non contes, só. Mira, ti fai o que queiras, eh? Pero ti vas a ir o primeiro. Oh, ei, non, che, inda por riba, oh. E agora? Que lle devolvemos a Loli? Mátanos, Loli, mátanos, eh? Carmiña, iso non se fai. Mira unha cousa. Íamos matar igual, eh? Así que... Xa sei, mira, gañaches a partida. Sí. Daquela, devolvémoslle a Loli. E a Loli aparecelle o diario, porque as cousas aparecen e máis desaparecen. A min pásame un lotazo de veces. Daquela, xa sei, chamamos a Celias. E a Celia para qué? A Celia para qué? Ti sabes Kung Fu? Ti lo sabes Kung Fu para reventar a porta? Tenemos que conseguir unha chave, non? Pero Celia está en Santiago toda a semana, petróleo. Queres creer que isto non traballa agora, che? Prendo foque, petróleo. Mira, a min metedesme nunhas que... que querías que fixésemos, María? Romper un cristal para entrar como os rateiros? Si é mellor chamar a María para que lle entre a Sele na casa. Pero queredes calar 5 minutiños, che? 5 minutiños, calade. Se Celia estivera aquí, xa nos daba as chaves ao dereito. Además, ti que problema tes? Teño medo. Bueno, xa sei eu tamén que problema tes. Entramos por atrás, saímos por atrás, e xa está todo amañado, xa está. Ala. E da modo que non se ve un carallo. A lo mío para diante, Ala, como os elefantes nas cristalerías. Che, a ver, que? Fon os garbanzos. Armamos tanto barullo que nos van a escoitar en Cormello sobre... É que estou dicindo eu. Soltame, Ramón. Tira para diante. Ala, Ramón, vai. A ver. Fai favor. A ver, unha caixa, outra caixa. En que caixa ti? Aí, Este é de Loli. Pon aí, por favor, o Estou cheo deste diablo, estou cheo del. Veña. Marchamos. Arriba as mans, que estás todos, Ala. Que non se me mova ninguén. Pero, mira ti. Que son os raposos que andaban no jalineiro. María, Pitusa e Petrol. É Ramón Couto. Cala, tía Cusona. Ai, Ramón. Tisma. E logo, pasou algo? Como é que estás por aquí, Manolo? Ai, como mudemos e non vos sacaches da boca, porque eso mesmo lle ia preguntar eu a vostedes. Che. Preguntou Pitusa primeiro. Cala, Ramón, que non lle fai gracia a Manolo. Que é eso? Que é eso? O que? Iso é o diario de Loli, meu home. Non o collemos, deixámolo aí. Eso, mira, tiña eu no meu bolso, pero non sei como pudo pasar, porque eu non me dei conta de nada. Foi sen querer. Debeu ser sen querer evitalo. Poden baixar as mans xa. Andando. Che. Iso teremos que estudiar. Estudiar, non haberá que estudiar nada, que viñamos co permiso de Celia. Sí. Mire. Ai, nada. Xa falou con Celia do asunto. Non! E coa xuíza postos. Sí, non hai problema. Arreando, eh? Arreando. Mira que fácil se echaron a porta. Mira que fácil se echaron a porta. Mira que fácil se echaron a porta. Pase, xerif, pase. Estou traballando no meu próximo bestseller. A mellor historia xa máis contada sobre a conquista do oeste americano. Xa.
A cousa esa na que fala vostede de Loli, unha forma bastante desagradable polo que teño entendido. Dixo yo ela. É iso que máis ten. Vostede pode escribir o que queira. Home, a creatividade é o que ten, como ao campo, non se lle poden poñer porta. Claro, claro. E tamén se pode aproveitar ao seu antollo da xente. Seguimos falando de Loli, non? Sí, señor. Acertas todas. Vou levar o premio do concurso, que é un DVD ou que? Ai, que chistos o meu, señor Ferrados. A simpatía é unha cualidade da xente intelixente. Xa, pois nada. Eu só viña dicirlle que pode rir de Loli canto queira, aínda que non estea nada ben que o faja. Cometín algún delito? Non, verdade? Non. Ás veces sai coa escopeta de Tarasido e non ten permiso de armas. E algunha cousiña máis tamén. Eu podería ser máis estricto con vostede, sabe? Deixeme que tome nota da escena. O xerif do condado ameazando ao forasteiro con mala sona. Desta podenme dar o Nobel, eh? Parecía a vostede que eu estaba ameazando. Home, faltoulle meterme o fusco na boca, non? Expreseime mal. Ten que desculpar que non son un home de letras. Non sei se desculpalo ou darlle o título de matón oficial de Portozás. Verá, señor Ferrados. Eu só trataba de animal a que lle pedise perdón a esa moza. Se é posible, ademais das desculpas, devolvalle tamén os cartos que lle debe das compras que la pagou por vostede. Por certo, cando quito o uniforme, convírtome nun tipo moi violento. Oír que o saiba, por se acaso non entra vostede en razón con palabras. Ai, que bonito o colgarello. Buscas isto? Que? O meu diario? Collerasmo ti? Eu non, Entón como chegou ás tuas mans? Onte que pasaba por aquí e encontrei unhas persoas no súper intentando roubalo. Eles din que querían devolvele, eu non che sei nada, miña filla. Leches algo? Eu? Do que escribiches? Non, Había cousas privadas, Eu só chu abrín para mirar de quen era. En fin, aquí están as persoas das que che falaba, que che veñen pedir desculpas. Vos? Queres presentar denuncia? Porque para devolver unha cousa antes hai que roubala. Non, é igual. A vergonza que están pasando xa me parece castigo dabondo. E vos chamádesme Lareta a mí? Mira, Tedes un morro. Eu só lles pasei as chaves. O demais, non sei nada. Non, Loli, claro, elas tiñan medo de vir soiñas, entón Ramonaso máis eu, pois... Pero non te apures, muller, que moita historia, pero non lemos ni unha soa palabra do que pon aí. Nada, non sei que é de Maruxas. Falta unha páxina. Falta unha, falta. É precisamente a que fala de ti, Ramón. Que casualidade, non? E non vos gustaría saber que dixo del? A muller, non... Pois ides quedar coas ganas. Está visto que o de escribir os contos só leva a xente ao crime. Así que... volveremos ao método tradicional, Sabedes Pepe, o de Vidal? Sí, o home de Amparo. Ai, mira, Loli, comigo non contes para as túas historias. Pois operouse. De onde? Non será de ser tapar. Como vos lo dijo? Non viste esa cara de felicidade que se lle puxo a ela? Sí, Pois, atendendo o detalle, ele debe de ser un fenómeno. Agora que vino outro día non para de rir, E antes andaba con unha cara de vinagre. Que? Como vai? O programa vai ben, pero estou rompendo, amigo. Pero, miña nai, que vos tes, estás pillando algo na Jorxa, Estou collendo un gripazo. Outra colle la baixa. Pero que dis? Se ti a emisora vai a pique. É a alma de Radio Portosás. Son a alma e son o cerebro.
pero a saúde é o primeiro. Poño a canción máis e pecho o quiosco. Vale, pois daquela descansa, Dame no cravo, está sendo un exitazo. Era o que vos dixía eu. Facían falta un programa de discos dedicados. Xa, pero a idea foi de Laura, Era expresou o que estaba latexando no ambiente. Pero ti que dis? Si ti non querías saber nada do tema, que non sei que dixías do Prestige, despois do Fundamento, non sei cal... Tá calado. Eu son un profesional. Os profesionais pensamos moitas cousas antes de tomar unha decisión. Non confundamos. Xa. Olle dar a volta a tortilla, Sí, mellor tate calado, non fales que... É mellor que non fales. Miña nai, que morro che bota. Mudo, sí, pero xordo non tou, Boas. Hola. Tens que desculpar, hoxe retraseime un pouco, pero que tiña cousas que facer. Pero, en fin, xa estou aquí. Que ben. Mira, queres facer uns honores? Claro. Xa está. Ata mañán. Podes contar comigo. Aquí faltan cartos. É a metade, o resto dou chupa a semana. Mira, ata que me pagues todo o que me debes, non vas levar nada fiado deste súper. E despois a ver, Loli, ese personaxe da obra maestra que estou escribindo... Sí. Lola a cantineira. Un pesadelo feito carne. A mullerona máis sucia e vulgar ao norte do río Colorado. Pero non és ti vives ao norte do río Colorado, Oh, pero son vulgar, é murmuradora, é noxenta, non si? É só un personaxe, pura ficción. Froito dunha mente privilexiada, como a miña. Pero as novelas tamén teñen algo de verdade. Ti sempre o dis. Home, algo teñen. Veña, fora daqui! No, pero non é o caso, Non é o caso. Xuno chupo a cabeleira do Xeneral Castro. Se queres que che fajan a comida e che laven os calzóns, vai buscando outra pánfila. Fora! Loli. Ai! E deixa de coxear, que xa non tes a quen pejarlla. Hola, Loli. E esas flores? Son para ti. Xa, para min. Supoño que de lou, o mesmo que a canciónsiña. Que non, muller, que verás, é que eu... Ti verlle de recadeiro, non? Pois dislle da miña parte que como non me deixe en paz, vou non denunciar por acoso. Estamos? Algo raro ten esta vila contra os ramos de flores. Habería que facer un estudio sobre o tema. Home, chegou a rompecorazóns de Portosás. Ui, Ramón, ti cando me ves así algo queres. Estaba dando unha volta e quería que viras algo. Deixate de historias que teño que marchar ao banco. Estiven falando con Lisardo. Ven comigo. Ese é o cuarto onde garda Lisardo as súas cousas. Precisamente. A ver. Mira. E estas flores? Estaban na papeleira do teu despacho. E logo que son as flores de Viriato. Sí. Lisardo colleu unas todas. É máis que vai coller, porque o tolo de Viriato vai seguir mandando flores e ti veña a tiralas á papeleira. Non sabía que eran tantas. É que che falta visión de conxunto, mulleriña. E mira, estas son as tarxetas que Viriato che mandou coas flores. Seguro que nin as liches. Entón, fuches tío que me dedicou a canción na radio. Se cadra, sí.
E non o fixeches precisamente por amolar, non? Non, eu fago todo por amolar. Sempre fago todo por amolar, mulleriña, sí.